No Illes das Neves falamos galego! Moitas veces algúns di que fala mal o galego e por iso non o falan. Desculpas de mal pagador. O único galego mal falado é o que non se fala. O que acontece é que nos ámbitos máis formais utilizase a variedade estándar e nos informais a fala da nosa zona. Pois ben, o xeito que temos de falar nas neves ten moitísimas máis cousas en común co estándar do que estamos afeitos a creer. Porque só nos fixamos no que nos diferencia, non no que nos une. Aquí tamén decimos pantalóns, ti, catro, comín, estes, óleo, subir, baixar, onte. Fíxate neste enunciado. Hai óleo para facer a empanada de millo? Ti nunca probaches, non? Pois estáche ben rica. Mira ti por onde, falamos galego normativo sen sabelo. ¡Anímate!